Boas festivaleiros, que tal, como estades? Benvidos ao meu canal. Hoxe ímonos desplazar hasta Los Tregollou, unha tenda da Coruña que colabora con nós para este proxecto, na que me vou probar distintos outfits ou lookbooks ou o que sea. Ole tú, ole tú. Para ir ao festival a Atlantic Fest, que é o 1 de julio, no, 30 de junio, 1 de julio e creo que 2 tamén. É iso, é unha tenda vintage, probareme a roupa que teñen para ir ao festival do Atlantic. Agora que me acordo, Los Jinetes del Trópico sacaron un novo disco que tedes 5 cancións gratuitas en internet, deixareivos por aquí abaixo as súas redes sociais e tamén onde podedes encontrar o disco. Escoitadeo porque a verdade é que está moi guai. O disco chamase Utopía Tropical e ten 5 cancións, como xa vos dixen. Cada unha creo que un estilo distinto, cumbia, reggae, ska, electrónica, non me acordo que máis, pero bueno, ten distintos estilos de música. O que dixen, deixo-vos por aquí abaixo as súas redes sociais para escoitar o disco. Este vestido pareciume ideal para ir ao festival Atlantic Fest, sobre todo se fai calor, que a verdade non sei se o vou facer, vendo como está o tempo. Despois o seguinte vestido que me probei, tamén en tonos azules, quizás non o usaría tanto para ir ao Atlantic, senón pégame moito máis co festival de Ortigueira. Tan pronto vin este top, por chamalo de alguna forma, enamoreime del e tiña que probalo sí ou sí. Quedan super ben con estes levis que tiñan na tenda e que, a verdad, vou ter que empezar a comprar neste tipo de tendas porque todo me queda fantástico. Despois probei esta falda de flores rosas con un body, porque o que levo posto non é unha camiseta, senón é un body, e senta genial, a verdad, para ir de tarde polo Atlantic. Eu penso que é un outfit moi cómodo e que aínda encima luce moito. Este outfit en principio escollino para ir á playa, pero despois cando encontrei esta bomber pareciume un look ideal tamén de tarde. Encantoume esta camiseta que parece así como de punto, ideal, pareceme ideal. Collín unha camiseta de home, que xa se nota polo grande que me queda, para utilizar como look de tarde, cunhas gafas de sol, para que non me cebe, e uns pantalóns vaqueros que quedan ideales con esta camisa de flores estampado así, moi drástico todo. A verdade é que este cinturón nun principio non lle iba a poñer
é un body con unha falda e o cinturón a chica, a dependente da tienda, puxomo desa forma tan ideal que só sabe poñer ela, porque eu cando intente poñer xa non me queda así. Este é un dos looks que máis me gustan porque utilizaría xa non só para un festival, sino diariamente. Encantoume esta chaqueta de camuflaje a que lle puxen dúas chapas, que non podían ser outras que de los Goonies e El Padrino, e o resto é tan simple como un body e un pantalón vaquero con un cinturón. E hasta aquí o vídeo de hoxe, espero que vos gustaron os meus outfits para ir ao Atlantic Fest. Se vos gustou o vídeo, maña arriba, suscribidevos, campaíña para que vos cheguen as notificacións e deixareus por aquí as miñas redes sociais e o demais de Galicia Fest por aquí abaixo. Adeus, festivaleiros!